A zona de Cachamuiña, situada no concello de Pereiro de Aguiar, é un dos espazos naturais e recreativos máis coñecidos da contorna de Ourense. A poucos quilómetros da cidade, este lugar destaca pola beleza da súa paisaxe, pola tranquilidade do ambiente e polas múltiples posibilidades de lecer o aire libre que ofrece durante todo o ano. O principal atractivo da zona é o encoro de Cachamuiña, formado polas augas do río Loña e rodeado de bosques, sendeiros e áreas verdes que converten este espazo nun auténtico refuxio natural. O paseo que bordea o encoro conta con aproximadamente 4 km de percorrido e presenta unha dificultade baixa, polo que é frecuentado por persoas de todas as idades. Moitas familias, deportistas e visitantes achéganse diariamente para camiñar, correr ou simplemente descansar en contacto coa natureza. Ademais, a contorna dispón de parques infantís, zonas biosaludables e espazos preparados para a práctica de exercicio físico ao aire libre. Un dos aspectos máis valorados de Cachamuiña é a súa riqueza paisaxística. Ao longo da ruta pódense observar bosques autóctonos, pequenas presas, antigos muíños e pontes tradicionais que lembran a importancia histórica da auga na vida rural galega. A senda conecta diferentes puntos de interese natural e cultural, ofrecendo vistas panorámicas do encoro e das aldeas próximas. Durante a primavera e no verán, a vexetación acada o seu máximo esplendor, convertendo a zona nun lugar especialmente atractivo para o sendeirismo e a fotografía.